Periodistas nacionais e internacionais están presentes na Rapa das Bestas. É incalificable os sentimentos que desperta visualizar todo o que ali acontece. Dende a baixada do monte, que é espectacular, ata os curros. Este ano, fanse 20 anos, cúmplense 20 anos desde que se inaugurou o curro novo que temos, que supuxo un impulso moi grande para a Rapa, ¿no? O antigo quedabas un pouco pequeno. Fai 10 anos tamén que se conseguiu a declaración de interés turístico internacional e, como vedes, pois, a Rapa non deixa de crecer e de crecer. Dúas mulleres que estaban, unha das irmáns, pois, capeste, ofreceronlle dúas bestas ao santo e soltadas polo monte para que se producisen. Fai xa 450 anos daquelo, como día tradición. O curro un pouquiño menos, pero aí está a xente de Sabucedo, o espírito de Sabucedo, o ADN de Sabucedo, que ano tras ano recorda a esas dúas mulleres que iniciaron esta tradición. Un pouco a historia dunha zona da nosa provincia que merece ser coñecida e tamén recoñecida, non? E iso só pode facerse con ese traballo incansable de todas as persoas que ao longo dos anos foron pasando por diferentes entidades que tiñan como único fin esa recuperación do orgullo, non, de ser dunha zona determinada, en este caso, pois, de Sabucedo. Forza que ten a beleza dos cabalos, pero tamén a beleza das aloitadoras, que agora cada día temos máis mulleres aloitadoras, e dos aloitadores, dunha beleza tradicional, non? É algo mítico, mitolóxico, algo máxico.